Boas tardes a todos e a todas, grazas por vir a este acto, grazas sobre todo a Xosé Manuel Golpe tamén por desplazarse nunhas datas así xa festivas. Desde o BNG de Allariz consideramos que era tamén interesante, a pesar destas datas, facer un acto sobre a central de biogás, o proxecto da central de biogás en Xunqueira de Ambía, pola importancia do tema, porque estamos en pleno proceso de alegacións, co cual entendíamos que pola incidencia que ten tamén a nivel de Allariz, por estar feito o proxecto para o concello veciño de Xunqueira, pois facer un acto para informar e para expoñer a nosa posición ao respecto. Para iso contamos hoxe con tres persoas que se van a complementar tamén moi ben a hora de poder falar do tema. Por unha parte, vai comezar Xosé Manuel Golpe, que é consultor enerxético, polo tanto, coñecedor da materia, e a parte parlamentario no Parlamento de Galiza polo BNG, non? Despois falará tamén Bernardo Varela, que todos coñeceredes, concelleiro de Medio Ambiente e deputado provincial, e rematará Sonia Vidal, a nosa portavoz municipal no Concello de Xunqueira, que dará un pouco tamén conta do que se está a facer ali para plantexar a oposición a este proxecto. Sen máis, agradezo vos de novo a asistencia e deixo a Xosé Manuel comezar a charla. Pois, boa noite a todas e a todos. Eu vou tratar de explicarvos, en primeira instancia, a que chamamos biogás, a que chamamos biometano e como se produce, non? Logo vou explicar que é o que hai neste país, que é o que temos xa a día de hoxe, que é o que pretende que teñamos dentro de uns anos. E, por último, dareivos uns pequenos datos da planta de Xunqueira de Ambía, do proxecto da planta de Xunqueira de Ambía, porque a planta ainda non se materializou, non? Entón, empezamos. A que chamamos biogás ou biometano? Hoxe defínese como que é un gas renovable, iso quere dicir que pecha o ciclo, é de ciclo infinito, sempre podemos obter máis biometano sin gastar máis recursos, non? Obtense a través da digestión anaeróbica de materia orgánica en descomposición. Isto que é? É o esterco de toda a vida, para que o entendades, só que en vez de facelo ao aire nunha corte, facemos dentro dunha atmósfera controlada sin oxígeno, coberto con auga, e dai quitamos ese gas, ese metano. Basicamente, a composición do biogás é metano, ainda que ten outras impurezas como dióxido de carbono e outras cousas que a miúdo non son aproveitables. Con que se produce? Que materia prima utilizamos? Pois basicamente son estercos, xurro e esterco. O purín, non sei como me chamades aquí, purín, non? O xurro, vale. Pois purín é esterco, basicamente. Pero tamén residuos agrícolas, palla, restos de poda, pataca que non sirve para comercializar, lamas de depuradora, iso que queda no ciclo dos residuos sólidos urbanos, non? E tamén residuos agroindustriais, lóxicamente. En Valencia utilizan naranxa, utilizan moito cítrico en descomposición para facer biogás. E, por último, restos de animais, o que lle chaman residuos sandage, que é esta palabreja que tedes aquí abaixo. Restos de animais ou animais mortos. Os sandage teñen unha clasificación moi grande que veremos a continuación, pero vai desde as tripas dunha vaca ata a vaca enteira, para que o entendades. Ben, o biogás, o biometano non é algo novo. Isto xa o coñecemos prácticamente dende fai 5 séculos, ainda que na escala industrial empezouse a aproveitar a mediados do século XX, non? A Alemania, como sempre, é o gran motor de Europa, pois neste caso tamén foi motor de implementar esta tecnoloxía dentro das súas granxas de bovino principalmente. E as etapas que teñen todos os ciclos de biogás son moi sencillas, é dicir, entra a primeira fase onde acopiamos o material que vamos a digestar, o material que vamos a utilizar para facer o gas, os estercos, lamas ou o que sexa. Iso entra a un biodigestor que ten unha forma moi característica, que parece é un silo redondo con unha cúpula de plástico que sube a baixa en función da presión que hai dentro. E dai sale o biogás por un lado, que é o que vamos a aproveitar, e logo sale un subproduto que se chama digestato, que ten unha parte sólida e unha parte líquida. A auga que utilizamos para cubrir toda esa materia para que se produzca o gas é a parte líquida, é o que queda seco, que tamén se pode aproveitar, que veremos agora como se aproveita.
O biogás ten un uso directo, todos sabemos o que é o butano, o que é o gas cidade, pois o biogás é exactamente igual, ou moi parecido, non? Ten os mesmos usos térmicos. E por outro lado, o dixestato, como vos digo, sobre todo a parte sólida, a fracción sólida, que ten un alto contenido en nitrato fosfato, por tanto é aproveitable como abono, salvo que estes unha zona vulnerable a nitratos, como é a Limia, non? Aí temos un problema. Cales son os usos que están dando hoxendía ao biogás? Pois, un deles é inyectalo na rede de gas, por aí pasa o tubo da rede de gas, pois facemos un ramal e inyectamos aí e cobramos por cada tonelada de gas que pasa polo contador. Tamén se está utilizando como combustible de vehículos. Na Coruña hai unha planta de biogás na estación depuradora de Bens, na Dar de Bens, que ten unha parte que se inyecta á rede e outra parte alimenta a varias unidades de buses da bus urbano da Coruña, non? Que van con este gas renovable. Tamén ten un uso directo en caldeiras, é dicir, para producir calor, pois para pasteurizar leite ou para quentar algún produto ou mesmo para utilizar dentro dunha vivenda, non? E logo tería outros usos que xa non son tan comuns como a xeración eléctrica en motores ou en turbinas, a coxeneración para facer electricidade, para facer calor, incluso para facer frío, e, bueno, tamén como materia prima industrial para producir hidróxeno a partir dele. Isto xa non é tan común, ainda que hai algunha experiencia por aí adiante, non? Que potencial temos no país a respecto do biogás? Pois, o potencial que temos é bestial. Eu xa vía unha noticia na prensa enerxética, non na prensa común, que falaba que tiñemos máis de 15 teravatios para producir daqui ao 2040. Todo hai que poñelo entre aspas, entre comillas, pero, bueno, o que está claro é que na Galiza temos moitísima materia, dende o sector agropecuario con xurro e esterco, tamén a industria láctea, o soro tamén se pode facer biogás, cos restos de subprodutos lácteos que non se aproveitan, pódese facer biogás. As depuradoras están obrigadas xa a sacar biogás, de feito, como os digo, na Coruña xa o están facendo, ainda que no resto de depuradoras grandes teñen pendente a implementación do aproveitamento. Hai unha parte de residuos que tamén se pode aproveitar para biogás, que son subprodutos forestais, basicamente polas, cascas, que non son aproveitables ou madeirables, que tamén se pode meter ao digestor para conseguir unha mezcla máis homoxénea. E por último, como se dicía, restos de animais, os residuos andas. Que temos ahora mismo? É dicir, que plantas temos ahora mismo no país funcionando? Bueno, pois temos aí unha lista das 7, 8 que están funcionando, bueno, algunha funcionando, medio funcionando, non? Porque hai unha aquí cerca, de Industrias Frigoríficas del Deza, en Lalín, que é un semáforo, uns días funciona, outros días non. É unha planta moi avanzada en tecnoloxía de xestión, pero todavía non está 100% testeada, non está ben afinada, por así decirlo, non? Pero, bueno, por exemplo, de Queizuar, que é unha planta que está en Touro, para que vos tedes conta das dimensións, Queizuar, Queixos Bama, que se chamaba antes, é a fábrica que lle fai os queixos do país a Mercadona. Sabedes cantos Mercadonas hai en todo o Estado español? É Portugal. Facedemos unha idea, porque a cifra é abrumadora. Pois dai salen todas as toneladas de queixo de Arzúa que se consumen en toda a Península Ibérica. O sea, unha fábrica grande, con un gran potencial de fabricación. Pois montou unha planta de biogás para aproveitar restos, que eu non entendo moi ben o que son, de tonas que non se aproveitan, de manteigas que non se aproveitan comercialmente, e iso mete conxuntamente co soro a un biodigestor e fai o gas suficiente para pasteurizar o leite e seguir facendo queixo. É un ciclo pechado, é autoconsumo, realmente é o que chamamos autoconsumo, non? Vale, pois tedes aí Coren, como non pode ser de outra maneira, pois ten aí un Arrabaldo, hai Dar de Bens que vos comentaba, outra tamén de autoconsumo pequeniña, que é a da Casa Grande de Xanceda, que é unha granxa ecolóxica que hai no concello de Mesía, na Coruña, pois tamén ten unha planta moi pequeniña, apenas 12.000 toneladas, non? E, bueno, logo a máis grande que temos, unha das máis grandes que temos, que é a Toisal, que Toisal é un xestor de residuos e aproveita que carreta os residuos de un lado para outro e que trata partes de residuos para aproveitar aqueles que son biodigestables e metelos en 3 digestores que ten en Porriño, non? Bueno, este é o que temos. E que é o que nos ven? Pois ahora mismo hai despertado un interese enorme polo sector deste tipo de plantas en todo o Estado. Principalmente por dous factores.
por un factor de escaseza mundial de gas ou de dependencia xeopolítica de dous centros produtores de gas, os dous centros produtores do mundo de gas ahora mismo, a parte de Estados Unidos que ten a súa guerra ali arriba co gas de esquisto, co fracking. Basicamente o gas do mundo prodúcese ou ben en Rusia ou ben nos Emiratos Árabes, na zona do Lexano Oriente. Son dúas zonas con tensións geopolíticas moi fortes, entón inténtase que dependamos pouco. Pero xa vos digo, co gas que ven pola tubería que temos aquí neste país, o 60% ven de Emiratos Árabes e o resto ven en barco dende Rusia. A pesar dos embargos internacionais, eu que vivo na boca da ría de Ferrol, eu asomome á ventana, vexo cada 3 días entrar un buque de bandeira rusa, bueno, a veces rusa, a veces de outro país de conveniencia, pero vamos, que son altos e fortes e falan ruso, o sea que non veño de outro sitio. Ese é o principal motivo, bueno, é un dos principais motivos. O verdadeiro motivo é que todo isto ten unha forte inxección de carto público. Está subvencionado, está altamente subvencionado. Por eso interesa facer plantas de gas hoxe e non, como os dixo, unha tecnoloxía que conocemos de fai prácticamente 5 séculos e que se empeza a aproveitar agora, non? Por eso provoca que haxa esta chamada, non? Esta avalancha de proxectos por todo o país, non? É basicamente un proceso, e vamos entrar xa na parte política, semi-especulativo, especulativo, porque basicamente todos os proxectos grandes que se queren facer son dunha dimensión desmesurada en zonas onde non hai necesidade dese gas e que o único pretexto é de inxetalo a rede. Non se lle busca outro aproveitamento que non sea comercializar a través da rede existente de gas. Por tanto, hai certo afán de especulación, non? E logo algo que temos moi característico neste país no que vivimos é que non hai unha estrategia dentro do goberno da Xunta. Non hai estrategia, non hai legislación, nin hai nada. O que hai é por xeración espontánea. E o que non hai é por oposición social. Aquí non hai un plan que digamos, canto biogás vamos a necesitar, canto podemos fabricar, onde o vamos a fabricar e con que riscos. Non hai exactamente nada, hai cero. E tamén, xunguido a isto, hai unha falta total de legislación. E iso provoca que nos veña toda esta aluvión de proxectos, a avalancha de proxectos. Teñemos aí uns cuantos, a lista iríase incrementando cada 15 días nunha fila máis, pero, bueno, por ver así os máis importantes e para que vexades as dimensións, non? Un que xa se está materializando físicamente, que se está construindo físicamente, que é no Concello de Curtis, que anda en torno a 100.000 toneladas ano, que é unha planta grande, está nun polígono industrial, non tivo posición social, porque non está cerca de vivendas, lógicamente ali os cheiros están controlados nun entorno industrial, ainda que xa vos digo que van carretar 100.000 toneladas de merda polas carreteras, porque ali non hai produción. Non hai produción, ni siquiera no propio Concello darían abasto nin para o 20% do consumo. Xusto a carón desa hai outra que tamén está en construción, que é na planta de bioetanol de Galicia. Esta é unha planta que fabrica bioetanol a través de, basicamente, remolacha que traen do norte de Europa. Co resto da remolacha van facer gas. Van cerrar un ciclo, un pasiño máis, non? Tampouco tuvo ninguna posición social. Pero, bueno, logo temos, dende un proxecto no Concello de Sarreos, que todavía non sabemos como está, a Rate Biogás, o proxecto de Coeses, que seguro que os vai comentar algo despois Bernardo, que lle toca directamente na familia, anda por 53.000 toneladas, a que vamos falar despois dela, de biofertilizantes de Xunqueira, que lle poñen un nombre sempre moi eufemístico, non, biofertilizantes, bio, como leva a palabra bio xa é verde, xa é sostible, non? Que anda nas 100 e moitas mil toneladas, que non aí ponse en diferir, pero veremos a continuación o dato concreto. E, bueno, outra planta en Antas de Ulla que ten unha fortísima posición social, de feito hoxe na viña na Voz de Galicia unha xuntanza que houve onte no Concello, feito o pleno do Concello rexeitou que se instale esta planta ali, de 250.000 toneladas, unha en Castro Rei de 150.000, unha no Sabiñao de outros 250.000, unha en Trazo que anda en torno a 150.000, unha en Lugo que promove Leite Lence, bueno, Leite Río, o grupo Lence, dunhas 160.000 toneladas, que é algo parecido a autoconsumo, que tamén tuvo unha forte posición social, e, bueno, despois outro na Golada, que tamén que sin capacidade. Eu creo que, se repaso a lista hoxe a poño ao día, que habría casi outros tantos proxectos como os que hai aquí. Como vedes, hai un interés enorme, hai un interés basicamente especulativo. E, como os digo, isto vai un pouco ao chou, porque se collemos o mapa e vamos poñendo os puntiños de onde están estas plantas e que hai de arredor,
tanto para alimentalas con produto para facer gas, como para despois consumir ese gas, veredes que é un despropósito. Como os decía, esta de aquí ten alimentación ao lado, porque se vai alimentar da propia remolacha, pero que hai xusto ao lado, xusto a 500 metros de aí, que é unha das máis grandes, que son 100.000 toneladas ano, e que non ten unha granxa a menos de 15 km. A menos de 15. E para dar carretado 100.000 toneladas, hai que ir a 30, a 50 ou a 70 km, ou incluso máis. Porque non nos olvidemos que non se pode meter sempre un produto solo. Para que unha planta de biogás funcione correctamente non se pode metanizar pois xurro solo. Eso ten un rendemento paupérrimo. Hai que mezclar xurro con palla, hai que mezclar xurro con outras cousas. Entonces, as 100.000 toneladas finais teñen que ser mezcla de varios produtos. Entón, hai que ampliar o radio e ir buscar esos produtos a outros sitios. E basicamente o que se busca, na maior parte dos casos, a non ser aqueles que son autoconsumo, é inyectar á rede, é dicir, vender ese gas directamente como se fora un pozo normal. Esta foto é moi característica, moi simpática, como os dixen. Non temos unha política pública galega sobre esta tecnoloxía, bueno, nin sobre esta nin sobre ninguna. Aquí vamos ao chou desde hai uns anos porque na eólica é un desastre e na hidráulica é peor. Esta señora que vedes aquí chamase María Xesús Lorenzana Somoza, é a conselleira de Industria, moi amiga miña, que temos debates encarnizados no Parlamento. Este señor alto de aquí é o director xeral de Enerxía e Minas, e este señor de aquí é o secretario da Consellería. Estes outros tres persoas que hai aquí son os promotores da planta de Curtis. Como vedes, aparecen nunha pose sonriente, complacente, diante un proxecto que o único que busca é facer cartos a conta da merda que lle vamos a regalar, basicamente. Bueno, pois esa é a política da Xunta, facer fotos, ni outra. Hai unha cuestión primordial na tecnoloxía do biogás. Químicamente, se analizamos a parte técnica química, canto máis grande mellor. E iso a industria sabe, a industria que busca facer macroplantas. Plantas canto máis grandes mellor, porque teñen maior rendemento teñen a hora de producir. Pero realmente se vemos a afección, canto máis grandes son, máis afección hai. É un siloxismo de manual. Nas grandes plantas, evidentemente, necesitan un aporte de materia prima moito maior, por tanto hai que recoller esa materia moitos máis kilómetros a contorna. Increméntase o tráfego de camións nas cercanías da planta. As instalacións de transferencia e almacenaxe, que é un punto clave en todas as instalacións de biogás, é dicir, por onde entra a merda, como almacenamos a merda e que pasa con esa merda hasta que entra o biodigestor. Un momento que chegou adentro do biodigestor, por así dicilo, acabouse o problema, xa non cheira, xa non causa impacto, non hai escorrentías, pero mentras está en espera de entrar é un gran problema. Entón, cando tes unha planta dun tamaño controlado, unhas 30.000, 40, 50.000 toneladas ano, hai silos perfectamente estancos que evitan o cheiro, que evitan a odorización. Pero cando a planta medra, cando se fai unha planta grande, isto é un dos maiores problemas, é un dos maiores impactos. Non só polo cheiro, son tamén polas escorrentías, pola merda que se escapa de todo eso. Esas grandes plantas, o único que buscan é, como os decía, é o prezo do gas, van a vender e punto, non hai outra motivación, e van moi ligados sempre a explotacións agrícolas de gran tamaño, a explotacións en base territorial, que lle chamamos, a macrogranxas, case sempre están asociadas. Por conta, as microplantas ou plantas de escala máis pequena, de escala local, teñen un impacto moito menor, o transporte é máis sostible, é menos transporte, tanto o impacto visual como o impacto olfativo, como os acabo de explicar, pola súa sinxeleza técnica, é moito menor. Dáselle case sempre un enfoque de autoconsumo, é dicir, vamos a facer aquí porque temos que nos consuma o gas ao lado, e non vamos a facer 50 km máis para aló, onde non hai nadie que necesite este gas, este calor, ou o que podamos facer con ese gas, e son compatibles con pequenas e medianas explotacións, incluso son compatibles con agrupacións de explotacións. E agora, cando viñamos para aquí, que atravesamos aí polo Concello de Rodeiro, que ves que hai 7 ou 8 granxas a esa distancia legal que teñen estas unhas das outras, se plantas unha destas de biogás no medio e medio, prácticamente en 3 km tens o aporte necesario para facer unha planta de pequenas dimensións. E asociada a todo isto do biogás ven a gran mentira que a Xunta predica, que isto está promocionado directamente por eles, que é a falacia dos nitratos. Eu supoño que vivindo aquí sabedes o que son os nitratos e que sabedes a importancia que teñen na contaminación da auga, non?
o nitrato vai implícito dentro dos xurros, dos tercos, dos puríns. Eso con cantidades grandes, cando chega ás augas é unha contaminación problemática porque fai eutrofización, fai que o oxígeno se desplace da auga, por tanto a auga deixe de ser boa para a vida, por así decirlo, non? Bueno, pois un dos apoios que ten a Xunta para decir que isto do biogás é bon é que se eliminan os nitratos. Iso é mentira. A pouco que sepades de química, é mentira. Vou poñer o exemplo do esterco. Dicíamos que facer biogás é facer esterco, pero nun entorno cerrado. Os que xa tedes unha edad, se vivistedes no rural, coñecides as cortes de esterco, sabíades o que era o biogás porque o biogás cheira a merda, evidentemente. Ese bafo que salía da merda das vacas, vale, ese bafo escápase, vaise. O biogás sale á atmósfera, ese metano, ese biometano sale á atmósfera, pero o esterco queda aí. E na época das patacas collíades o esterco e puñíanse na leira, estercábanse as patacas e medraban. Seguía tendo nitrato. O nitrato non desaparece porque se faga biogás. É facilmente entendible. Bueno, pois esta conselleira repite unha outra vez, dicindo que, bueno, así vamos ter os nitratos máis controlados. Non, o que vamos facer é que en vez de terlos espallados en 50 puntos, terlos concentrados nun. Pero o problema sigue estando aí. Non desaparece. Desaparece. E, por certo, a zona da Limia é unha zona vulnerable a nitratos onde queren poñer esta planta, non? Bueno, se recorrimos á prensa e ás notas oficiais, pois veredes aí, pois eso, que a Xunta quere facer un lavado de cara do sector do biogás, pois apoiándose nesto dos nitratos, non? Que fai 2 anos, isto é do ano 2023, se mal recordo, prevían crear unha rede de 19 plantas de pretratamento de purins, 19 plantas de biogás, para eliminar os nitratos, ainda que, como os acabo de dicir, iso é unha falacia, unha mentira, non? É unha mentira tamén apoiada en que cada vez que nos falan de xurro, cada vez que nos falan de purín, falanos de residuo. De feito, no plan de residuos industriais de Galiza contémplase o purín como un residuo. É unha mentira. O purín é un recurso. O xurro é un recurso para abonar a terra. Hai que facelo da forma técnicamente máis viable e o máis ecolóxica posible con menos impacto. Pero sigue sendo un recurso, de feito, nas zonas gandeiras con base territorial é o que utilizan, non utilizan outra cousa, non? Para abonar as pasteiras. E aquí entramos nun conflito con estas explotacións, é dicir, se o xurro que agora se está utilizando para abonar o territorio se vai dedicar para facer biogás, con que vamos a abonar? Canto van pagar por ese xurro? Que vai recibir o gandeiro en contraprestación? Eu seguro que se falades, se ides hora agolada e preguntades aos gandeiros afectados, non vos saben dicir porque non hai unha cifra. Non hai unha cifra. Bueno, legislación, temos un montón que regula isto, un montón, sobre todo estatal. Temos aí unha lista e tal. Autonómica, ningunha, como vos dixen antes. O único que temos na Galiza é a Lei de Beneficios dos Recursos Naturais de Galiza, que é unha lei que aprobou o Partido Popular en novembro do ano 2024 no Parlamento de Galiza, co voto en contra de Sonia máis meu, e máis do resto dos 23 máis do BNG, que basicamente o que promove esta lei é que se ti promoves unha instalación renovable como é unha planta de biogás, con que demostres que vai ter beneficios para o territorio, xa tes a licencia posta encima da mesa. Por exemplo, postos de traballo, que é sempre algo que xera riqueza, xera postos de traballo. Non, a ver, vamos facer unha lección básica de marxismo. Xerar traballo non é xerar riqueza. A riqueza é a plusvalía que se quita do traballo, por tanto, se hai traballo e riqueza vai ir para o empresario, non vai ir para o traballador. Pero, bueno, está ben que haxa posto de traballo, nós que somos working class non vamos estar en contra deso, non? Pero, cantos postos de traballo credes que se crean por tonelada de xestión dunha planta de biogás? 0,01. A planta de Queizuar, que vos enseñei antes, que, bueno, logo pasareivos unha foto para que a vexades, que é unha planta de autoconsumo, ten 0 postos de traballo asociados. É dicir, o dueño de Queizuar non tuvo que incrementar a plantilla por ter unha planta de biogás. 0 postos de traballo. É unha planta de 25.000 toneladas ano. E, bueno, unha planta de autoconsumo, xa ten outro personal que se encarga das instalacións, por tanto, meteronlle os máis. Pero a planta de Coeses, por exemplo, a de Lugo, que é unha planta onde se iban metanizar case exclusivamente residuos cárnicos, que ten un matadeiro pegado, é unha planta que iba a crear 4 postos de traballo, con 80.000 toneladas ano. É dicir, que é un chocolate do loro.
non podemos hipotecar o país por 4 postos de traballo. Bom, polo menos eu entendo así. En outras partes do Estado sí que se fan cousas. En Castela e León teñen un problema bastante gordo con todo isto do biogás. Están traballando nunha lei autonómica. De feito, nós apoiámonos para facer alguna iniciativa nese deles. Eles van meter unha distancia mínima entre as vivendas e as plantas. Claro, isto é Castela e León. Se aquí aplicamos esta lei non se pode poñer ninguna planta. Aquí habría que meter outras cousas. De feito, eu personalmente metín a pata por unha iniciativa que metí no Parlamento, copiei literalmente a lei de Castela e León e metín eso. E sacou o secretario xeral da Consellería un mapa dicindo, ves os puntos rojos? Non, porque non hai ningún. Porque se facemos un radio de 1500 metros é imposible poñelos. Bueno, pero si despois é que traballamos un poquinho máis nas iniciativas e fixemos algo que é bastante máis acaído para o noso país. Si que quitamos cousas moi en positivo, como o tránsito de camións limitado por zonas habitadas, como teñen que ser os camións, é dicir, unha regulamentación especial para que evitar lixiviados dos camións ao chan e olores ao pasar, é dicir, si que están facendo cousas en moitas zonas do país. En Cataluña, que son os pioneiros no Estado español en biogás, de feito, montei unha planta de biogás en Cataluña xa fai máis de 20 anos, 22 anos concretamente, que ten o meu fillo maior. Pois ali sí que foron legislando para ter un sector de biogás que non lle se acabe co territorio. E agora, neste ano no que vamos a entrar, vanlle dar unha revisión, porque agora o problema que teñen é co dixestato. Con eso que queda, unha vez que faz biogás, que aparte solo de dixestato, non saben onde metelo. Teñen tanto que non teñen territorio para esparexelo. Entón están buscando alternativas científicas, apoiándose nas universidades, de a ver que tratamento lle podemos dar para sacar un uso térmico ou calquer outro uso para ese residuo, que si que lle podemos chamar residuo unha vez que non tes onde metelo. Cal é a nosa posición como formación política, como a principal forza política da oposición deste país, é a única nacionalista? Bueno, pois nós o que pretendemos, dende logo, é que haxa unha legislación específica que salvagarde primeiro a poboación e logo a industria da zona onde se quere implantar unha planta de biogás e, sobre todo, pois, o medio ambiente, non? Establecendo límites claros entre núcleos de poboación e plantas de biogás, en control da organización, control dos cheiros, control exhaustivo en continuo, porque non é o mesmo facer un proxecto e dicir isto vai cheirar tanto, e despois medir unha vez cada 5 anos, como dice a normativa, que estálo medindo en continuo. Porque se hai un problema puntual en continuo, podes medilo, e se o faz unhas cada 5 anos, o problema a mellor non está ali cando ti vas a medir. Tamén establecer límites entre os percorridos básicos que podes facer entre a planta e o residuo que vas a buscar. E iso é fundamental. Iso é fundamental porque iso limita tamén o tamaño das plantas. E como vos dixen, canto máis grandes, máis afección teñen. Por tanto, se ti limitas a distancia, non podes ir buscar o xurro ou o turín a máis de 50 km, o que faz é limitar tamén o tamaño da planta, por tanto, reduces as súas afeccións negativas. É algo que consideramos fundamental, que un pouco observando o que está pasando en Cataluña, é que temos que ter unha legislación moi específica para o dixestato. Porque unha cousa é o que entra no dixestor e outra cousa é o que sale. Por poñervos un exemplo, nesa planta de coeses pretendíase meter animais, restos de animais e animais enteros, animais que non valen para sacrificio, pues, que morreron por morte natural, por que cousa, vale. Se coñecedes un pouco como se move a gandeiría hoxe en día, a gandeiría do século XXI, daredesvos conta da cantidad de medicamentos que recibe un mamífero que está en cautividade. Pues eses medicamentos, eses antibióticos que consume e outros medicamentos quedan dentro do animal e queda dentro do dixestato. Por tanto, hai que tratalo de alguma maneira. Se o dixestato ven dunha depuradora urbana, leva metais pesados, porque temos o vicio de tirar cousas ao váter que non deberían ir no váter. E non só iso, non hai rede separativa moitas veces, entonces entra a escorrentía de agua pluvial que arrasta aceites e arrasta tamén metais pesados, iso queda no dixestato. Se usamos como fertilizante, estamos metendo metais pesados, estamos metendo antibióticos outra vez á terra, co cal estamos autoenvenenando. Por tanto, legislar sobre o dixestato é fundamental. Pero na Consellería non teñen a ben facelo, a ver se os convencemos. Dende logo que nós consideramos que o biogás é unha tecnoloxía que presenta moitas vantaxes, é unha peza clave para a transición enerxética. Sirve para xestionar recursos, evidentemente, é unha enerxía renovable e que se pode manexar a escala local, reduce as emisións contaminantes e sobre todo as emisións difusas de metano,
hai un só produto que é o dixestato que se pode utilizar como fertilizante, ten moitos usos, tanto o dixestato como o propio biogás, e contribúe para ter maior soberanía enerxética. Pero pola contra, tamén ten os seus peros, iso é evidente, non? Que foi un pouco viño explicando a toda agora. Necesita materia prima constante, hai que alimentalo continuamente. Isto é un ciclo pechado, non podes esperar 3 días a alimentalo, unha vez que se fai unha descarga hai que estar cargando polo outro lado. Por tanto, iso implica un transporte continuo, coas molestias que isto supón. As macroplantas levan unha complexidade técnica engadida. Como os decía, o que pretenden as macroplantas é inxectar ese gas á rede, iso ten un tratamento posterior unha vez que sale ese gas, non? E esa complexidade técnica tamén ten a súa afección, sobre todo en ruídos e en outras cousas. Os cheiros, iso é algo que nas plantas pequenas é moi fácil de controlar, pero nas grandes, e veremos agora o exemplo de Xunqueira da Ambía, incluso o proxecto non hai por onde collelo. Eles mesmos no proxecto declaran máis cheiro que a normativa actual o permite, non? Despois tamén se crea un pequeno conflito ca base do territorio, porque se necesitamos cultivar algunha especie para mezclar cos xurros, para mezclar co purín, estamos quitando terra a gandaidía. E non é que vayamos moi sobrados de terra, aquí non temos o programa de eucalipto, pero se vides ao norte, entre eucaliptos, minas e eólicos non nos queda para apacentar as vacas. Entón, se a iso lle sumamos o biogás, pois temos un problema añadido. É dende logo que non hai unha regulación ou planificación, e ese quizás que sea a IVA máis grande, non? E aquí entramos xa no debate da transición enerxética, non? Se é unha transición enerxética xusta ou inxusta, non? É dicir, estes proxectos de biogás a quen beneficia? Realmente, a nós como comunidade, como povo, vai nos beneficiar en algo? Estamos convertendo o noso país unha vez máis en terra de sacrificio. Pois o mesmo que nos está pasando en moitas zonas como no Xistral, que é eólica, ou no Suído, ou caminaría incluso. É sostible un sistema con macroplantas? Polo tráfico de camións, polas afeccións que vos acabo de contar? Como garantimos que o dixestato non contamina as augas? Pode haber biogás sin macrogranxas? Son unha serie de cuestións, unha serie de preguntas que eu creo que é bon que vos quededes con algunha delas para cando saia isto nas discusións familiares agora na cena de mañán ou cando vayas tomar unha caña cos amigos, pues, ter, a ver, que non todo é blanco e negro, non? Que nós non estamos en contra do biogás. Como formación política sería un tiro no pé. Nós estamos en contra das macroplantas de biogás. E que se faga sin planificación e sin regulación. E sobre todo, porque, repito, o modelo de eólica. Por que veña aquí a montar eólicos? Porque temos o mellor vento da península. Con eólicos que se montan hoxe en día, eólicos de 200 metros de altura, son 3.300 horas de funcionamento ano garantizados. Cando en ningún outro sitio da península hai este vento. Que nos queda a nós de cada eólico que monta? Fijación de la población rural. Falacia. O concello que máis eólicos ten no país é Muras. Hai casi un eólico por persona. E cada ano tocan máis eólicos por personas, porque cada ano hai menos personas. Muras ven perdendo casi 100 habitantes por ano. Cando se montou o primeiro parque eólico, fai 30 anos, Muras tiña 2.200 habitantes, agora apenas quedan 600. Pois o biogás é exactamente igual, é o mesmo modelo, é repetir unha vez máis o erro que estamos cometendo co resto. Nin se fixa a población, nin queda riqueza no país, nin creamos un tecido industrial. Eu poño moitas veces de exemplo. Nós con máis de 4.000 megavatios de potencia instalada en enerxía eólica non temos unha sola patente en enerxía eólica, nin a primeira. Euskadi, con 4 muiños contados, cos dedos no man, 4 muiños que teñen máis de 2.000 patentes en eólica. Esa é a diferencia de ter un plan a non ter un plan, de querer ter un país a querer ser unha colonia que con biogás cheira, encima, nos olhos cheira. Bueno, algúns exemplos do que temos, como os decía, esta é a planta de Queizuar, unha planta de autoconsumo pequeniña, de 25.000 toneladas ano, con esta forma característica, non? Silo redondo ca bóveda flexible que sube baixa en función da presión do gas. Frigoríficos de bandeira, que esta tamén é unha das máis modernas, que aquí entra exclusivamente residuos andas, é dicir, restos de animais, está a carón do propio matadoiro,
que funciona moi intermitentemente, pero bueno, aí está. Esta é a planta de Toisal, que é unha das máis grandes do país, ten 3 biodigestores, como os dixen, eles encárganse de transportar e de xestionar residuos, entón aproveitan certa parte deses residuos para meter dentro dos digestores. E agora vou vos dar os datos así máis salientables de biofertilizantes de Xunqueira da Envía, que non é máis que dicir que é unha planta de biogás que queren montar aí. Non cambia nada dunha planta normal e corriente de biogás, se non fora porque o visten de verde tamén, moi ben, moi hábilmente, con unha instalación fotovoltaica aquí ao seu carón e outras dúas aquí integradas dentro. Ocupa casi 190.000 metros cuadrados en varias parcelas aí do concello de Xunqueira, e meten unha instalación de 3 megavatios de potencia de fotovoltaica, que basicamente é para decir que son sostibles e para que a subvención teña máis puntos, non é para máis historia, porque isto non chega nin para o 10% do consumo da planta. Hai que reforzar a carretera de acceso que vai dende a autovía ata aí, porque se supón, segundo o proxecto, que todo o aporte vai vir a través deste camiño. Isto aquí é unha pista forestal, non? Unha pista parcelaria, vamos, parcelaria. Bueno, non é a maior opción, pero bueno, os datos son un pouquiño alarmantes, porque se empezamos a ver que é o que van tratar, falan de 160.000 toneladas ano de procesamento. E 140.000 van ser residuos, 26.000 van ser de materia estruturante. Isto por que? Isto é porque parte dese digestato final van a utilizar como biofertilizante, como así se chama a planta, non? Entón, para que se airee, para que non pudra, para que non entre fermentación, hai que meterlle aireante polo medio. Basicamente, que lle van meter? Pois, resto de poda ou toxo triturado, é o que se suele utilizar como estruturante, non? Ainda que tamén dicen aí que pasados uns anos xa se van reciclar o toxo. É dicir, peneiran o residuo, o toxo queda para un lado, isto técnicamente é posible, non é nunha tal. E bueno, que van consumir pois, algo máis de 3 millóns de litros de auga por ano. Van fabricar 13.000 toneladas de 13.000 metros cúbicos, 13 millóns, perdón, de metros cúbicos ano de biogás, que se van convertir en 6 millóns de biometano. É dicir, unha vez que o depuran, como se decía, quitarlle esa parte que non se pode inyectar en rede, pois prácticamente adelgaza a mitad, e son algo máis de 6 millóns e medio de toneladas, de metros cúbicos de biometano. Teñen un efluente de 36.000 toneladas ano, efluente, é dicir, un residuo líquido de 36.000 toneladas, este dato é crucial, son 36.000 toneladas ano de residuo que non se sabe que vai pasar con ele, e 34.000 toneladas de fertilizante líquido, que non deixa de ser residuo. Eles chaman fertilizante líquido, pero non hai ningún sola letra en toda a legislación europea que fale de fertilizante líquido, que legisle isto. Por tanto, eu sumarías, son 70.000 toneladas de residuo ano, líquidos. Van facer 25.000 toneladas de compost, que se vai vender como abono, e que van crear 20 postos de traballo como máximo. Se o divides entre 4, ao mellor estades cerca da realidade. Pero bueno. Bueno, aí, todas estas tabuas, por si na cena da mañá salen os datos, todas estas tabuas están no proxecto. Nas fixen eu, vedes aí que xa veñen numeradas según o proxecto e tal. Pero está moi ben para darnos conta de que é o que falamos, porque dice que van a entrar 10.500 toneladas de residuos non sandach, é dicir, que non van provir de animais, pero sandach categoría 2 van ser 130.000. Cando especifica categoría 2, iso ten unha doble lectura e ten un perigo que explicaremos a continuación. Bueno, se a iso sumamos o toxo, o resto de poda, como lle chaman eles aí, ao final son 211.000 toneladas que van procesar ao ano. Xa se entramos máis ao detalle e podemos ver as categorías dos residuos que van ir a cada lado, por estes códigos que temos aquí, aí vemos o que non é sandach, do que é sandach, e dentro dos sandach podemos ir analizando a ver que categorías son. Si vamos á legislación e vemos que é un sandach 2, cos números que eles nos poñen aí, bueno, pues basicamente son restos de animais. Iso pode entrar aí. Incluso animais mortos enteiros, porque é moi curioso, porque a legislación europea, temos esa imaxe de que o que se fai en Europa é moito máis ríxido do que se fai en Madrid, do que se fai en Compostela, pero basicamente é ao revés. O que se fai en Europa é moi laxo todo.
calquera cousa que sea Santax 2 pode ser considerado Santax 3 e viceversa. Todo depende como morrer o bicho, se de morte natural ou de morte morrida. Entonces, baixo ese criterio, calquer tipo de animal pode acabar en ese digestor. Sempre habría unha excusa para decir por que entrou un camión de galiña, ou por que entrou un camión de ovos, ou por que entrou un camión de cigotos, que se pode meter tamén, de feito está na lista por aí, embrións, cigotos e outras cousas. É dicir, isto tamén non queda moi claro no proxecto, non se especifica moito, é unha das bases das alegacións que nos fixemos como BNG, porque unha vez que non tes garantizado de onde vai sair a materia prima, o proxecto é inviable. Por moito que me digas que vas meter bichos mortos, xurro e toxo, de onde vas quitar o bicho morto? Explícamelo. Pero non dan ese dato. Outra das cousas que alegamos tamén dentro do BNG, que nos parece moi curioso, é o tema da auga. Ainda que non é un consumo exagerado, non sei, ti comparábalo na charla de Xunqueira, que equivale a unha porcentaxe da que se consume todo o Concello de Araiz, non chega... Sí, o sea, nos consumimos no verán 1 millón de litros de auga día. Isto son, sí. Claro, aquí son 3 millóns de litros, 3 millóns e medio, pero non se sabe onde van salir. Eles teorizan que hai a posibilidade de facer unha captación soterrada, incluso analizan as captacións que xa existen na contorna da planta, pero non aseguran que van facer unha captación e deixan aberta a posibilidade de que sea o Concello que lle suministra auga, que non hai rede ali, de momento, habría que levála hasta ali. Bueno, é un enigma tamén, é outra das bases que utilizamos. Logo hai unha lista bastante gorda de produtos químicos que van a utilizar. Hai uns produtos químicos que se utilizan para que non cheire, para desodorizar, para mezclalo que non cheire. Hai outros produtos que se mezclan para neutralizar, como é o ácido sulfúrico, pois bueno, pois van aí 1.500.000 kilos ano de ácido sulfúrico, que tal como está diseñado está en condicións controladas, porque a veces falamos destas cousas e diste, non quero ao lado da miña casa 1 millón de litros de ácido sulfúrico. Ainda que veña un avión se estrelle contra a planta, é difícil que pase nada, pero sempre hai posibilidade, evidentemente. Bueno, hai unha lista bastante gorda de produtos químicos. Isto máis que nada tamén para que vos des conta que son miles de kilos e miles de kilos que hai que retar polas carreteras, é dicir, estos non veñen en helicóptero, que van ter que meter aí e que van ter que sacar o excedente. E isto queda incorporado no produto final, nese biofertilizante líquido e tamén no sólido. Por iso vos decía que é moi importante que haxa unha legislación específica para o dixestato, porque eles venden o dixestato como se fora algo bio, pero leva resto de ácido sulfúrico, de axentes desulfurizantes, de isto de aquí, que se o podes buscar en internet, ten un nome moi largo, eu non sei pronunciar, pero é tetrahidrotioceno. Isto, vos que tamén tedes unha idea, acordados daquelas sarténs que tiñan teflón, que non se pegaban os ovos, que mataban a xente, pois é un dos componentes do teflón. E iso vai ir tamén para o dixestato. Bueno, despois darnos datos sobre cantidades ano de almacenamento dos afluentes líquidos, que non deixa de ser o residuo líquido, pero o máis curioso disso é que se van a almacenar ao ceo aberto, que veremos despois, non? Tamén nos explican como van facer o tratamento do compost, dese que van vender despois en sacos para fertilizante, con máquinas volteadoras. Isto vai estar ao aire. Teóricamente aquí non hai odorización, é dicir, non desprenden cheiro. Pode haber dúbidas. Pero os afluentes líquidos, que quizás sea un dos puntos máis graves e máis complicados desta planta, almacenanse en 2 balsas a ceo aberto. É dicir, cada vez que se vacía os 4 biodigestores, estes circuliños que vedes aquí, cada vez que se vacían, o líquido que está cobrindo o digestato pasa para estas balsas. Hai un tratamento previo, que basicamente é un filtrado mecánico, unha centrifugación, e dunha pasa para outra. Pero isto está a ras de suelo e a ceo aberto. Polo que me conta a min a xente de Xunqueira, unha zona inundable, non? Entón, cando pasa agua por encima, iso vai ir a escorrentía. Estamos nunha zona vulnerable a nitratos, nunha zona cepa, unha zona de protección ambiental. Bueno, logo se vamos aos cheiros, que é outra das bases das nosas alegacións. A cousa aquí sí que empeza a ser, se non era seria hasta agora, ahora xa acabou de rematarlo, porque eles identifican os focos
é evidente onde están, sobre todo nas zonas de acopio. Eu decíamoslo ao principio, o que destas plantas, destas macroplantas, é como entra ese produto aí e como se controla o cheiro inicial, porque pode botar 1, 2, 3 días antes de entrar ao digestor. Entón, que faz con el? Para que non haxa escorrentía, que faz con el para que non cheire? Na planta de Coeses, un dos informes máis demoledores que recibeu é o pretratamento desa... E na planta de Coeses cunha observación. Como ali é exclusivamente resto animal, o primeiro que hai que facerlle é pasteurizalo. Entón, tiñen que entrar a pasteurización. Unha vez que está pasteurizado xa non cheira. Pero aquí non vai haber pasteurización. Si mirades tamén en internet unidades de olor, que é isto de aquí, unidades de olor por metro cúbico, e recolledes estas cifras e as comparades con unha depuradora ou con a planta de Ence de Pontevedra, isto está por encima. Está por encima, pero que o podedes comprobar vos, é dicir, o proxecto está en exposición pública e os datos do cheiro das plantas da Edar de Coruña ou da de Vigo, que tamén é enorme, son públicos tamén, e podedes comparar as unidades de cheiro, as unidades de olor por metro cúbico, as que declara o proxecto e as que se recollen ahora mismo con medición neses sitios. É espectacular. Isto é que non hai por onde cogerlo. É que non miraron ben os números. Eu pensei que na segunda publicación o iban corrixir, pero é exactamente igual que a primeira. Non cambiou nada. Este é un mapa de orización que é unha cousa moi curiosa. Se ti declaras que aquí no medio tes, que é onde está a planta, tes 500 unidades de olor, e vas facendo o mapa de onde chegarían esas 500 unidades de olor e como se van dispersando hacia fora, non? En círculos concéntricos, en semicírculos concéntricos. Aquí afectan moito as correntes de aire, a disposición en altura e outras cousas. Este mapa, eu creo que un neno de 4 anos con rotulador non fai mellor. Isto sí que é que non hai por onde cogerlo, porque non ten base científica ningún. Hai uns programas de simulación que teóricamente, aquí ven a lenda do programa, pero xa vos digo que isto ou está manipulado ou non hai que non cree. Isto é mentira, vamos. Bueno, logo aí, como os decía, está o tema das catacións de agua próximas, que tamén van ter afectación, porque hai filtración dese biofertilizante líquido, hai catacións moi próximas e augas abaixo, co cal vanse ver afectadas sí ou sí, e como os decía, tanto a primeira opción como a segunda intentaban esquivar a cepa da Limia, a zona de protección ambiental da Limia, pero están xusto no límite, é dicir, están pegadas, que non é o mesmo que facer os 15 km máis arriba. E aquí están por un interés lóxico, é dicir, a tubería de gas non pasa longe daqui, de feito, imos ver agora por onde pasa, non? Tamén teñen un análisis de ruído, que, bueno, é un pouquinho máis creíble, pero a parte da planta que transforma o biogás en metano comercial é a planta que máis ruído neto, porque hai que comprimilo a 200 bares e logo descomprimilo, entón os compresores sí que fan ruído. É un mapa un pouco tamén moi xeneroso, pero bueno, vamos a deixar aí. E logo tamén nos achegan unha simulación de como se vería un impacto desde varias zonas, desde os 4 puntos cardinais de como se vería. Non ten moi boa resolución a fotografía porque é copiada directamente do proxecto. Desde aquí parece que queda aí oculto na espesura do bosque de Xunqueira. Desde aquí xa se ve bastante mellor, aínda que eu pintan colores claros para que non vexamos. Pero, bueno, xa vos digo que as cúpulas normalmente son verdes ou grises, non hai outro color para a lona flexible de arriba, porque é unha lona moi específica que só hai 2 fabricantes no mundo, non hai máis, non? Entón, que lle podemos preguntar a esta planta? Pues, que vai pasar ca alimentación de auga? Onde vades quitar a auga? Non tedes garantido o suministro de auga para a planta? Os mapas de cheiro non son realistas. Eu aí na presentación poño pouco realistas, pois algún día alguén aquí tan público non vai a decir que mira o animal este que dixo, e que realmente non son creíbles. Iso non é que está mal feito a mantente. É evidente. O uso que lle queren dar ese fluente líquido, o uso que lle queren dar ese biofertilizante líquido, non está regulado en ningún lado, non está legislado. Entonces, é legal. Eles apóianse nunha planta de Navarra, que despois os comenta tamén Bernardo, pero isto é unha aventura, un brindis ao sol. Isto non se pode autorizar porque non ten base legal. De onde vai quitar a materia prima? De onde vai vir o residuo? Non nos lo explican, non está garantido, non hai acordos previos, polo menos que sepamos nós, non? As distancias ás vivendas, ese é outro tamén. En Xunqueira fixemos unha medición en tempo real
a vivendas que daban moi cerca, incluso a 300, 400 metros. E seguimos tendo problemas os nitratos. Ainda que resolvamos todo o resto, e poidamos utilizar esa agua como fertilizante, porque eles dicen que vai a incorporar para a rega da comunidade de regantes, non? Que pasa con os nitratos? É unha zona vulnerable a nitratos. A partir do ano que ven, hai que fazer un uso controlado. En fin, que son moitas as incógnitas, son moitas as eivas que presenta esta planta. Eu, personalmente, non creo que chegue a sair adiante, pero para que isto non vai adiante ten que haber certa oposición social tamén. Ainda que non sempre nos dicen que estamos detrás de cada pancarta, non? Detrás de cada algarada, como dicen, están vostedes en todas as algaradas. Pois sí, fillo, eu que non sou obrigado. Eu estou a mellor na miña casa vendo Netflix, pero se non queda outra que estar apoiando aos veciños, teño unha protesta lexítima e defender o territorio, pois se non estamos para iso, non estamos para nada. Bueno, pola miña banda, nada máis, somos do máis a turra, darvos as grazas e agora xa vos deixo con Bernardo. Bueno, e por miña parte eu vou explicar un pouco como foi todo o proceso en Xunqueira, como chegamos hasta este momento ou agora mesmo, non? En Xunqueira de Ambía temos un alcalde que leva 46 anos no cargo, no mesmo cargo, co cal sabe moi ben por onde anda e como rodear todas estas dificultades, por chamarlle de algunha maneira, non? No 2024, a raíz de todo isto, de toda esta exposición pública ahora deste proxecto, fomos tirando do fío e vemos como no 2024 xa hai un informe favorable da situación. O sea, xa no 2024 viñeron empresas ao Concello a preguntar sobre esta posible situación e outras situacións, non? E aí hai un informe favorable da arquitecta porque realmente tampouco se pode opor porque estas plantas pódense proxectar en suelo agrario, non? Por que digo isto? Ben despois, non? A mediados deste ano vemos como moitas empresas están interesadas en implantar unha planta de biogás en Xunqueira de Ambía. En Xunqueira de Ambía, como tamén en Taboadela e en outros sitios, non? Pero, sobre todo en Xunqueira de Ambía, que viñeron, que a mí me consten 4 empresas a preguntar sobre posibles terreos, non? E por que aí? Porque pasa, o decía antes Golpe, pasa o gasoduto famoso daquela planta de Sarreaos, non? Que nunca funcionou. E queren utilizar ese gasoduto para verter o biogás outra vez aí, non? Tirando dese fío, vemos como hai unha primeira empresa que é Coren, que solicita esos mesmos terreos para montar unha planta de biogás, pero por parte da Consellería foille denegado porque non utilizaba estas palabras de biofertilizantes nin de disfrazado de verde, senón que foi tal cual, non? Que iba a queimar restos animais e que era para solventar o problema que ten dos restos do matadoiro, non? Entonces xa nese momento foille desbotado. Despois apareceu outra empresa en paralelo a esta, apareceu outra empresa na zona de Armariz, e apareceu outra empresa, dúas empresas na zona de Casnalova que é moi limítrofe aquí ao concello de Allariz. Todo isto en paralelo a esta empresa que é Ence, que implanta este proxecto na zona da Brandela. A zona da Brandela que, bueno, cabe destacar que hai parte de monte comunal e de fincas privadas. Esta xente xa foi a falar cos propietarios ou cos xestores do monte comunal e xa teñen un preacordo, non? Un preacordo que se a planta vai en adiante, pois o acordo cúmplese. Isto todo foi por acalada, isto todo estuvémolo vendo agora tirando do fío e vendo e falando cas veciñas e veciños e vendo como estaba o tema e en outubro deste mesmo ano publícase este proxecto
o primeiro proxecto, publícase e empezamos a facer as primeiras alegacións ao proxecto, porque non había por onde collelo, porque tal cual o explicaba ahora a Golpe, o primeiro proxecto que se presenta é tal cual, con esas mesmas problemáticas, non? A vez que presentamos estas alegacións para que a xente as firme e as poidamos presentar, facemos mocións na Deputación no Pleno da Deputación de Ourense, iniciativas no Parlamento Galego mediante preguntas, mediante interpelacións con esa señora que vistes antes aí e tamén ca conselleira de Medio Ambiente. A contestación que se nos dá é que estas plantas son fabulosas e que nos van a solventar todos os nuestros problemas aquí na Limia, non? Evidentemente non é así, pero para a nosa sorpresa que no Pleno da Deputación si nos dan unha contestación un tanto que nos preocupaba, non? Que nos decía, a empresa vai retirar o proxecto e o vai a volver a presentar. Bueno, era unha información que nos non tiñamos, co cual nos continuamos ca presentación das alegacións en adiante, non? Pero efectivamente foi así. O sea, eles mesmos, que o presidente da Diputación xa tiña esa información e efectivamente retiran o proxecto dicindo que se habían equivocado, que o proxecto que presentaron era un proxecto de non sei donde, de Zamora, de León, de non sei donde, e que tiñan que volver a presentalo. Efectivamente retírano e sale unha nova publicación no DOGA que deixa sen efecto todo o anterior, co cal todas as alegacións que presentamos nun inicio quedan sen efecto. Isto é importante para que, a xente que diga eu xa firmei en outubro, non valen, porque se quedaron todas sen efecto. E ábrese este novo período de alegacións, non? E para a nosa sorpresa, cando entramos no proxecto, que era exactamente o mesmo. Correxiron, quitaron a palabra de Zamora e meteron Xunqueira da Envía, pero foi o que correxiron, porque todo o demais, o tema dos cheiros e demais, segue sendo o mismo. Segue sendo os 50 camións diarios que van a pasar por esta zona levando todo tipo de residuos e de outras cousas, non? Por que digo do alcalde dos 46 anos? Porque este alcalde, tan hábil como é el, empeza por ser nervioso e publica un bando, e non o imprimín eu en A3 porque sí, publica un bando de 7 puntos en A3 e o pega en todos os pueblos de Xunqueira da Envía, hai pueblos que incluso 2 a 3 copias, donde dice que todo o que nos decimos é mentira, porque a todo isto nos convocamos a Golpe a Xunqueira para que a xente de Xunqueira soubese de que se estaba a falar, trátanos de mentirosos, que, incluso trata o propio Bernardo de presentar... É a primeira vez que me dedican un bando. Sí, un bando de Xunqueira da Envía. E incluso dice que todo o que nos estamos aquí a presentar que son salvas ao vento, que a ver por que presentamos na Deputación, porque presentamos en tal sitio ou en tal outro, non. Pero é o que decía a Golpe, non? Moitas veces estamos detrás dunha pancarta, pero é que estamos detrás dunha pancarta para defender os intereses da xente e de nós mesmas que vivimos aí, non? Entonces, nada, tras este bando fantástico, hai varias publicacións por aí adiante que sale tamén na región, sale de avalar de Planta de Ence a abrazar a protesta veciñal, non? E isto ven a que el mesmo dice que el está en contra desta planta, que el para nada está a favor, que dende o Concello efectivamente tamén presentan alegacións que se poden presentar a través do Concello. Para a nosa sorpresa que cando chegamos ao Concello esas alegacións era para que tú te adheriras a esas alegacións donde en vez de ser unhas alegacións era outra cousa diferente, que as alegacións puña que había que pavimentar esos camiños, porque as pistas parcelarias que vistes aí, que supostamente por onde van a pasar os camións están sin pavimentar, que hai que ter unha conta a zona dun regato que pasa por ali, os cheiros que poden ir a máis de 600 metros, que iso tamén hai que telo en conta, e despois que a auga dos canalóns da edificación non están recollidos. Bueno, pois estas eran as alegacións que facía
que facían por parte do grupo de goberno de Xunqueira para que tú te puderas adherir, que nin siquiera te podías, cando ibas ali a adherirte, nin siquiera te podías levar unha copia, non? Por eso, esta gran noticia que de avalar da planta de Ence abrazar a protesta da veciñanza, que nada ten que ver, non? Que máis? Despois, bueno, nos volvemos a facer unha reunión ca veciñanza para expor todas as problemáticas que isto contiña, que hai ese novo período de alegacións que hai que telo en conta para a xente que había firmado volver a firmar e insistir que a xente volvese a firmar. E mentras nós estamos avisando destas novas alegacións e vendo que puntos de recollida pode haber, a vez que se está creando unha plataforma por parte de distintos colectivos en contra desta planta, pois este alcalde manda unhas cartas personalizadas aos veciños que a él lles pareceu, que non a todos, senón aos que lle pareceu a él, donde puña, efectivamente, querida Sonia Vidal, que sepas que eu non estou a favor desta planta, eu non tiña nada que... eu non sabía nada desta planta en absoluto, cando sabemos que os informes, que isto que digo eu do 2024 e do 2025, son informes que nos pedimos nas consellerías, non? É unha contestación que nos temos oficial, que non é algo que nos inventemos, non? El manda esa carta personalizada e a vez lle explica que ele non sabe nada desto, que non sabe das problemáticas que teñen estas plantas e que fai grupos de 6-7 persoas desa zona para que vayan a falar con uns técnicos que el chama para que vayan ali a explicarlle o fabuloso que son estas plantas, non? Aquí cabe destacar que igual que vos, moitos de aquí de Allariz, vos sentides orgullosos de ser de Allariz, neste caso eu sí me sinto orgullosa de ser de Xunqueira e ver como a veciñanza realmente se xuntou, se uniu e lle mandou esa carta de volta ao señor alcalde e lle dixo que señor alcalde, preséntese este luns, que empezaba, era unha semana de citas cos técnicos, preséntese aquí a tal hora que os técnicos que queremos falar con vostede, non? Entonces, 30, 40 personas presentáronse ali, el foi cos técnicos ali, os técnicos non lle permitiron falar, os veciños non lle permitiron falar aos técnicos, que, bueno, foi algo que tamén foi así bastante impactante, porque ao final, que do que se trataba era de dividir a xente, de dividir a todos os veciños, porque se divides vencerás, non? Entonces, se tes a xente dividida e se solo faz grupos de 6-7, pois nunca se van a por en contra, non? Entonces, el tuvo o teniente alcalde durante toda unha semana mandando estas cartitas casa por casa, as que lle pareceu a él, que a todos non, e a xente, pois, bueno, pois, pagoulle ca mesma moeda e fixo esta xuntanza para que os técnicos non volvesen, non? E, efectivamente, bueno, e que hai persoas que estuveron ali e se queren explicar algo máis, pero bueno, así a grosso modo foi así, non? Que os técnicos marcharon, se lles pediu que marcharan, que non volvesen en toda a semana, porque non había nada que explicar, porque ao final o que iban a explicar xa se sabía, e que non podían vir ali a falar do maravilloso que é, porque sabían perfectamente que non era así, non? Que hoxe en día, aparte, tú metes plantas de biogás no YouTube ou en calquer sitio e sabes as problemáticas que hai, non? As problemáticas que hai con plantas que xa están feitas, non? Despois desto, o alcalde foi a algunhas casas a ofertar esos postos de traballo, esos 20, 30, non sei quantos postos de traballo, a ofertarlos. Efectivamente, houve xente que xa abriu os ollos e viu que non ia ser así, porque aparte o propio proxecto se lee e non hai que ser moi técnico para ver que bueno, que a realidade non é que vai haber esos 20, 30 postos de traballo, incluso, pois eso, meténdote en internet xa ves cantos postos de traballo pode ter unha planta desta magnitude, non? A parte das ofertas de traballo que fixo, que foi facendo casa por casa, foi falar ca directiva do regadío. Antes nombraba o regadío, hai varios regadíos na liña, pero hai un en concreto que ten esta zona, e el foi falar con algúns directivos para decirlle o maravilloso que vai a ser
xa verter directamente todo das balsas á balsa do regadío e regarse directamente. Entonces xa non teñen nin que estercar, non teñen que botar purín, non teñen, aforranse muchísimo diñeiro, non? E aquí é donde empeza un dos problemas, non? Isto foi fai 2 semanas e efectivamente hai unha parte agora que está como dividida porque efectivamente hai xente que cree que eso pode ser certo e hai outra xente que, bueno, que sabe que eso para nada ten que ver coa produción que se fai e de como se produce e como se fan as cousas, non? A maiores ofreceulle unha edificación que queren facer e unhas reformas que queren facer do regadío, dixolle que lle presenten o proxecto que isto lle sigue a salir totalmente gratis se non se opoñen a esta planta e se deixan de recoller alegacións e de apoiar a esta xente que non saben nin de que falan e presentan unhas alegacións que nada teñen que ver, non? E, en paralelo, volve a presentar unhas alegacións que son totalmente surrealistas, non? Son unhas alegacións surrealistas que falan de prácticamente do mismo, non? De que as infraestructuras, as vías de acceso non son válidas para tantos camións que hai que asfaltar, non se especifica o orixen a cantidade de auga limpia, iso sí que é unha cousa que engadiu de novo. Despois volve a falar do río de Pozo Grande, ese famoso río que pasa por ali, que finalmente é un canal que hai que nada ten que ver con río nin moito menos, non? Fala de moitas cousas, non? Fala dos cheiros, tamén fala dos cheiros, de mitigar o efecto da liberación de olor. Eso sí, todo en un perfecto castelán, tamén é certo. Os técnicos que só falan castelán. E vou rematando porque a voz xa non me permite moito máis, non? Cabe destacar tamén que fala tamén da procedencia do material estruturante, dese material que falaba antes Golpe que hai que mezclar co purín, non? Que necesita como uns 50.000 kilos, bueno, que hai un rendemento do millo que se planta aquí de 50.000 kilos por hectárea e que de onde van a sacar tanto millo para verter aí, non? Se van a facer eles as plantas e demais. Sí, xa o saben, é que claro, tú non o sabes porque non liches ben o proxecto, pero eles xa o saben. Ai, bueno, pois aquí millo. Os restos de poda, e fala xa dos restos de poda que se van a utilizar desa limpieza das pistas das parcelarias que se van a facer e que van a ir aí. Bueno, unhas alegacións que nada teñen que ver con unhas alegacións como as que nos presentamos, que realmente falamos pois de todo o que falaba ahora aquí Golpe, non? Que son os déficits que ten o propio proxecto, non? E das dificultades que ten, non? Tú cando presentas unhas alegacións é para non o facer viable, non? Para presentar e que as distintas consellerías onde hai que presentalo digan que pode que non sea viable, non? Pero que pasa? El mandou estas alegacións a todas esas casas, onde mandou esa carta, mandou estas alegacións. Entonces, xoga con esa doble vara de decir, non, eles presentan esas alegacións, hai moita xente maior que non entende que se presente estas alegacións, pode firmar as outras alegacións, non? Pero aí xa hai moita xente que dice, non, eu xa firmei, pero claro, firmas unha cousa que máis ben é unha carta aos Reis Magos que están a chegar que unhas propias alegacións, non? E isto é para porvos un pouco en contexto de como se está a traballar en Xunqueira, como está a traballar este home, que, como decía Golpe nun inicio, hai moitos intereses por detrás, hai plantas que xa foron montadas, que xa están pechadas. Eu coñezo unha en concreto en Asturias que levaba restos de, bueno, traballaba con granxas de leite e levaba os puríns desas granxas de leite, pero unha vez que se acabou esa subvención da Unión Europea coa que se montan estas granxas, a planta pechou. E efectivamente
en paralelo veu outra empresa, a Xinzo, tamén a explicar o maravilloso que son estas granxas, estas plantas, e que eles lle van a pagar aos granxeiros por a retirada do purín e que, bueno, que case que se iban facer de ouro por vender tanto a gallinaza como a purín, non? Cousa que non é certo, porque a experiencia de Asturias foi esa. Eles mesmos fixeronlle un contrato aos granxeiros, lle retiraban o purín, lle pagaban o primeiro ano, o segundo ano o purín, os cartos iban a menos e o terceiro ano o propio granxeiro tiña que pagar para a retirada e o cuarto ano xa pechou, entonces problema solventado, non? Entonces, que pode pasar con isto? Se chega a montar, que efectivamente se monte, porque hai moito diñeiro por parte da Unión Europea e disfrazado con este verde todo biofertilizantes e lo maravilloso que vai a ser todo isto, se poden montar moitas plantas que por eso están salindo por todas partes, non? Decía Bernardo, salen como a choupís, non? Por todos os sitios, e é certo porque é un caramelo. Cando tú tes unha empresa, queres montar unha planta deste tipo e che sale prácticamente gratis, pois moi ben, pero se a montas gratis e aos 3-4 anos te vas e ven outra multinacional e che monta outra cousa peor aí, pois isto xa non o podemos controlar, non? Que pode ser unha das consecuencias que pode vir incluso posterior ainda peores cousas, non? E por miña parte remato. Bueno, pois agora entro eu brevemente. Efectivamente... Mirade, a ver, eu empecé a mirar algo das plantas de biofertilizante porque efectivamente a casa da miña avoa en Coeses, en Lugo, dentro da cidade de Lugo, pero moi cerquiña de Fixa, está
se non viñenme. Se alguén non asinou as alegacións e
están aquí na mesa, vale.